Durante o mes de agosto, Galiza Nova desenvolveu unha campaña na comarca do Barbanza para conseguir unha liña de autobuses que conecte os concellos de Ribeira, Pobra, Boiro e Rianxo coa estación de tren de Catoira. Para Galiza Nova é tan importante campañas como as que fixeron as compañeiras do Barbanza durante este mes de agosto, que demostraron un pouco a demanda social que hai e as alternativas que son posibles para solucionar un problema que condiciona a vida de moitas mozas e de moitos mozos. En principio propoñen que a liña funcione os venres e os domingos para facilitar o traslado dos estudantes que se desplazan en tren aos seus lugares de estudo. O que propoñemos é unha liña que funcione os venres pola tarde para poder voltar desas cidades de estudo e de traballo e outra liña o domingo pola tarde para que poidan novamente, despois de pasar aquí o fin de semana, que poidan voltar aos seus centros de traballo e de estudo, sin ter que depender de outras persoas. O BNG recolleu as demandas de Galiza Nova apoiadas por máis de 2.000 sinaturas e solicitará no Parlamento a inclusión desta liña no novo concurso de transporte público. Aproveitando, pois, que está en marcha esa nova licitación, ou supoñemos que está en marcha esa nova licitación, e aproveitando que Galiza Nova ven de poñer tamén en marcha e de recabar un montón de apoios, 2.000 apoios, precisamente a respeito desa demanda, nós queremos que no Parlamento, unindo as dúas cousas, se aproveite esta nova licitación para incluir ese servizo. Un servizo que, como decía a compañeira, pode comezarse, sería o comezo, efectivamente, dese servizo, pode comezarse con 2 viaxes venres para traer de volta a xente e domingo para levala aos seus sitios de estudo ou de traballo. Ademais, demandarán en sede parlamentaria información sobre o estado en que se atopa o novo concurso para o servicio de transporte público anunciado pola Xunta.